Que un concelleiro exerza o seu permiso por nacemento dun fillo non debería ser noticia, pero nun sistema que descoida os coidados ata o extremo, convértese nun acto político. O noso portavoz, Manuel Ucha, vai coller o seu permiso tras o nacemento do seu fillo. O sistema non permite substitucións temporais de cargos electos, o que deixa claro que é un sistema que non está preparado para algo tan básico como coidar. Durante décadas, a conciliación nunca foi un problema para os políticos porque sempre había unha muller asumindo eses coidados. Este modelo patriarcal segue presente e nós tratamos de confrontalo dende a práctica, poñendo a vida no centro, porque iso tamén é facer política, é dicir que a vida está por riba de todo. E que quede claro, a ausencia física dun portavoz non significa a ausencia política de Ponteareas en Común. Seguiremos analizando os puntos, elaborando propostas e informando das nosas posicións, porque Ponteareas en Común non é unha persoa, senón un proxecto colectivo organizado. E lembrade, a política institucional é só unha pequena parte. A política real construíse nas rúas, nas loitas das traballadoras do SAF, na defensa dos servizos públicos ou nas mobilizacións en solidariedade co pobo palestino. Nós estamos aí, organizándonos, loitando e coidando da nosa clase, a clase traballadora, porque sen coidado non hai democracia.